chaval, pois onte emocionei-me moitísimo, tío, co inicio mundial. Partidazos. Pero é que estou en dinámica xa, Eu estou igual, Ti vas ver o partido das 4 da mañá? O Corea do Sur, República Checa, non? Home, lo, quen non conoce un bo coreano? Son os meus favoritos. Bueno, vamos, como... Espera, estamos aí. Saúda a xente, home, que estamos en directo na televisión de Galicia. Ai, que tal, como estades, Hola, estamos aquí, que somos moi de ver o Mundial, Sí, moito. Verdad? Mola Moitísimo. moito, Sí. Pero temos un programa que facer, non? O que ti mandes, que és o presentador. Pero ti és o xefe do son. Bueno, ese é outro. Que botón lle temos que dar para presentar aos cociñeiros? A este de aquí. Este, o dos cociñeiros, vale, Sí. pois, Nico, vamos ir por eles, pois son boa xente, vamos ir por Xulio, máis por Merchi, xente boa, bonita. Recibimos con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal, que están con nos na Voltas Cobrada de Televisión de Galicia. Vamos pa aquí. Somos cracks, Mirade que belezas, que xente guapa. Por onde fostes? Estábamos xogando, a ver, probando. Fixestes un pouco a volta así. Merchi. Eu tampouco A sei voltas se con viñen plató. ben, Intentámoslo. Que tal, como estades? Moi ben, Guau, Arrancou moi o ben, Mundial, moi ben. Sí. Arrancou o Mundial. Arrancou o Mundial, co que me gusta a min o fútbol. A ti nada. Pero eu levo unha semana sen ver a Merchi Rodal. Como estás, Merchi? Moi ben. Guau, Wow. Estás igual de bela que a semana pasada. La bela Merchi. Fajo o que podo. Non pasan as semanas por ela. Traballas pa iso. Non pasan nin as semanas, nin os anos por esta muller. Pero, pola contra, a Xulio Mato tamén aturamos todos os días do ano. Como estás, Jules? Moi ben. Non pasou tempo por min tampouco. Bueno, No. paso tempo por ti. No, o que pasa é por ti que... Que non me mires pa cabeza. Estar blanqueando. Que non me mires pa cabeza. Ti tamén blanqueas. Escoita, a blancura é garantía que non cae, o resto ainda está moi negro. Bueno, señoras, señores, non o dixen, pero seguidnos no noso Instagram, @voltascoprando, e temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, hasta podemos facer porras do Mundial, se queredes. E agora imos cociñar a ver que nos trae Loli de Sober. Hola, amigos de Voltas Coprar. Son Loli de Arsenil, Concello de Sober. Sigo o voso programa sempre que podo. Encántanme as vosas receitas e os novos trucos para a nosa cociña. Estamos en tempo de cereis e gustaríame que fixerades unhas receitas con esta froita tan rica. Podíamos aproveitalas para facer unha sobremesa deliciosa, unha empanada doce, unha torta, unha mermelada e outras cousas que nos sorprenden. Desde Arsenil, unha aperta moi forte e moitas gracias por acompañarnos cada día. Vamos, un aplauso para Lola Darxemil en Sober. Hoxe é o día bo, porque estamos a golpe de venres, a golpe de que mañá non hai que madrugar, a golpe de que hoxe podemos cociñar algo de exceso para o corpo, digámoslo así, Claro. non, Xulio Mato? Que vai ser? Pois sí, pois un exceso para o corpo, vamos a facer. Unha Pero con moita cereixín. cereixa. Mira que Cereixín. cantidad de cereixa teño aí, Teño aquí pa unha e aquí pa outra. Vamos a facer... Culebra, que está pesado. Tiñas unha cantidad de cereixa. Está sin garabuña, mira que suerte tiveche. Que boa está. Bueno, vouche contar o que vou facer. Vou facer favor. un pastel crocante, espero que quede crocante. Espero que quede crocante. Vamos a facer unha masiña crevada. Vamos a meter dentro un recheo de cereixas con un poquinho de azúcar e vamos a espesar con unha poquinha de maicena. E despois, dúas salsas diferentes. Unha de cereixas e outra de chocolate blanco. Fantasía en estado puro cereixil. Fantasía de Xulio Mato, Sí. Xulio Mato non lle gusta Moi rico, o fútbol, pero por sorte para todos e todas nós gusta lle cociñar. E fai non A é. sobremesa... A sobremesa non vou daquela maneira. Máis co fútbol, máis co Máis fútbol. E a ver, Merchi, que é o que nos trae no día de hoxe, Rodal. Pois hoxe, como Loli falou de tortas, falou de marmelada, pois tamén imos facer unha torta que leva marmelada, leva crema pasteleira e leva moita cereixa. Guau. Canto material tes por aí, Vexo ovos, por aí, vexo laranxa. Moi ben, pero parece sinxela, non? Moi sinxelo e moi rico, moi rico, moi rico. Perfecto, señora directora, con quen teño que empezar? Con Xulio? Pois, señoras, señores, cociñamos con cereixas no Voltas co Prato. Desgraciadamente, imos con Xulio Mato. Veña, vamos, o meu amigo pasteleiro, é pasteleiro. Teño unhas palmas aí, ó, va. Tem sempre o rolo na mão, é pasteleiro, o meu amigo é pasteleiro, Esto empezou o luar. Dixo o Galloso que había que empezar ás 8:20. Faltan 2 horas, 2 horas. No, xa Por aí. estamos no luar, xa estamos. Bueno, pues mira, que facemos? Unha masa. Ti verás, que Que me estás dicindo? Que facemos? Que vamos a facer? Unha masa.
Pois mira, vamos a botar aquí a manteiga. Isto xa sabes como vai. Eu neste caso vamos a facer unha un poquinho diferente, vale? As que facemos habitualmente. Vale. Vamos a botar Isto fariña. xa sabes como a manteiga vai? que está, a manteiga está. Como se sei como vai? Non, dixécheme, isto xa sabes como vai, eu non. A masa cremada xa sabes como vai. Temos fariña, manteiga, azucre. Vale. Vale. E a manteiga tan E pomada. esta está empomada, normalmente utilizamos a fría, pero esta está, mira, ves? Está empomada. Como vai, Entón, esa manteiga? mira, vamos a botar tamén un poquinho de polvo de fornear. Ai, perdón, de bicarbonato. Unha culleriña de bicarbonato, porque desa maneira xa, como collas outra, están puchas, de verdade, que non me van chegar. Ese é o traballo que pasei, mentras ti estabas tomando cafecitos por aí. Por eso as como. Claro. Porque non teñen caramuño. Ai. Aí está. Mira, Que o pasou? único botarlle o polvo de fornear, que non é polvo, son módulos. Sí, eso parece mal, man. Bueno, pues mira, esto ahora que vamos a hacer é, pues como facemos sempre. Pellizquitos e ir unificando todo, para que nos quede unha estrutura areosa. Que vamos a hacer despois? Uniforme, areosa. Sí, areosa. Vamos poñer unha base, que vamos a aplastar un poquinho para que nos faga un pouco de soporte. Vamos a facer despois un salteador. Mira, prende máis a tixola. Cala, daqui á esquerda. A tixola, sí, a única, A única que hai. Outros son cazos. A canto queres? Está ao 9, Está ao 9, veña. Pois ao 9, ven. E bota esas cereixas todas. Pasa que perdón, Bota esas cereixas todas, cañetas. Todas. digo que cociñar con cereixa é un pouco trampa porque todo queda ben. Home, claro. En serio, cañetas, bota todas. Que non me van chegar. Bota todas. Despois douche unha. Mete esa tamén. Douche. Faime o favor. Gracias, Será cañetas. Ahora podes coller unha, se queres. Mira, ainda non tocou. Vale, e vas botar, mira, temos aquí, ahora aparta un poquinho do lume, Aparto do lume. que esperamos moito. Mira, bota aí o zume dese limón, Ollo! Estarme facendo traballar demais sí, xa, apreta aí o limón, cuidado cos ollos. Mais. Mira, cañotas que sepades todos que está facendo o recheo da miña torta. Ten un valor engadido. Acaba de inaugurar a súa vida laboral. Mira, leva cereixas, zume de limón e vas botar tamén este chisquiño de azúcar. Escoita, e as pébedas saco, ya sou. Sí, mellor, sí. Este azúcar para dentro. Sí, pero primeiro saca aí as pébedas. Ollo. Veña, deixa de protestar, cañotas. É que non me faz máis que... Veña. Queimeime. Bo, veña. Deixei aquí unhas pébedas e non ten moito... Non ten traza isto. Non ten traza isto. Veña, que estás facendo moi ben, Xa Estás está, facendo moi venga. ben. Ánimo. E agora azúcar. E agora azucre, veña. Todo. E agora valo poñer o lume, sí, valo poñer o lume, pero no 5, O lume, o... vale? O que? O 5. Moi ben. Aí queda, o 5. Pois veña. E agora marcho, Traballo vale? feito non mete apuro, ves? As pébedas é mellor que as tires á basura. No, que non che meta apuro é a ti. A mí sí que me mete apuro, que teño que marchar. Mira, isto está casi, pero ti vai con merche e despois a che explico. Veña, vamos con Merche rodar. Esperemos que non me mande a traballar, Merche. Mira, Merche xo tiña feito. O mesmo Merche xo tiña feito. Non lle fixo falta a miña axuda, aí está vendo. Cocho, cocho. Pastel, pastel. Non o tiña feito. Mientras estabas con Xulio, Fixete. non. Vale, Merche, que vas facer ti? Recórdamo, pasos básicos. Claro, é unha torta con 3 pasos. Unha base, que vai a ser tamén como a de Xulio, unha base crevada. Vale. Crevada, moi ben, dixéchelo ben. Que podería ser crevada. Que podería ser das mercadas no súper, pero non saben igual, é unha tontería facela, é moi sinxelo, o sea que manteiga, azúcar e fariña. Vale. Recheo, vai a ter 2 recheos. Un que é unha marmeladiña. Non chega a ser marmelada, pero son unhas cereixas pasadas pola tisola con pouco de azúcar. E despois Igual unha comer. crema pasteleira. Non chega a ser marmelada porque non está dicimos do mesmo. Como Non está a chega a crema ser pasteleira? marmelada porque non ten esa cantidade de azúcar. Simplemente aí hai 600 gramos de cereixas e hai solo 100 gramos de azúcar. Mira Mira, como así, meneo. Mira como meneo. Buah, que cousa, As cereixas sen bebida, porque hai un trebello fantástico, o Despebidador. Que vamos, isto Despebidador. funciona, non sabedes como. Buah. Rápido, Corea Que do Sur, funciona, as é capas limpo. rapidísimo. É rapidísimo, xo, sei. Rápido, vai, limpo. rapidísimo. Vale, por outro lado temos aí o leite quecendo porque imos facer a crema pasteleira. Vale. Aquí temos 2 xemas, a receita de mamá de toda a vida, 2 xemas, 2 culleradas de azúcar, un pouquiño de reladura, de laranxo de limón. Para matizar, Así? Pero non tes Sí. relador aí, Xulio? No. Ai, pois...
Non hai relador, a ver se lle podemos conseguir un relador Imaginamos mentras que ten un tanto. poquinho de reladura de laranxa ou de limón. A nosa querida Merche Rodal. Eu, mentras tanto, voulle dicir á xente que nos chame 881-365-536, teléfono a voltas co prato, xa sabedes que podedes falar con nós, e tamén participar no sorteo, vale? Importantes sorteos, estes 50 euriños que podedes levar, nova dinámica, pregunta, 3 opcións de resposta, só unha é a correcta, así que chamade, falade con o noso contestador e despois con nós, con o noso contestador que é Rocío Barro. Contestador automático. Mamaja. Mamaja, ela, que sí. Dale aí. 50 gramos de fariña. Guau. Que se fora maicena serían 30. Isto é para crema. Ahora, bótame un pouquiño dese leite que tes aí morno, un pouquiño solo, vale? Tades moi pidichóns, Tes que axudar un pouquiño. Na casa todos Tens que teñen empezar a axudar. colaborar na casa, gañotas. Un pouquiño. Sabes como se fai a crema pasteleira? Mira, así, Moi ben, para, un pouquiño, dixenche. botella nata. Pasa algo? No. Porque vaya Vaya, nata. Dende cando pasou que pasara algo? Eu non o sei, por iso pregunto. De que vaya a nata? Mira, sabes quen sabe moitísimo de crema pasteleira? Tes aí o relador. Sabes quen sabe moito de crema pasteleira, Quen? seguro? A nosa convidada. Loli? Pedazo cereixeiras que tiña Por Loli, iso, eh? tiña aí unhas Espectacular. cerdeiras que iso daba gusto ver. Vámonos chamar, perdón, que pase, por favor, Loli de Sober, un aplauso para ela. Hola, Loli. Hola. Ven por aquí, vamos a ir con Merche Rodal, se faz o favor, arrímate aí a ela. Hola, Loli. Hola. Menudas cerdeiras que tes na casa. Vaya cerdeiras, Espectaculares, sí. Pero son túas. Son miñas, sí, claro. Pero dan todos os anos. Porque Todos. É que hai algunhas que son un pouco trampa, porque un ano dan, outro non. No, esta trouxémola do Jerte. Ah, encima. Sí. Son das da terra da miña cuñada, ves? Por serán. Ai, son boas, son boas. Pero non se poden comparar con cas do Jerte. No, esas son unha pasada, Aquelo é unha Esa é pasada. unha pasada. Mira, intentamos facerche así como Sí, un está moi debuxo. bonito. Ai, por favor. Mira, verdad? Quedache bastante ben, ou non? Bueno. Viche os pendentes? Vin. Está bastante ben, a verdade que quedou bastante chulo. Esos puñémolos cando éramos pequenas. Sí? Como? Cando éramos nenas, Sí. íbamos ás cereixas e sempre salíamos cos pendientes nas orellas. Das cereixas? Siempre, así? siempre. Ostras. Claro. Sí. Ti nunca puxeche pendiente de Sí, home. cereixas? Buen hombre. Sí. Bueno, Merche está facéndoche unha torta. Contalle, Merche, vai levar crema pasteleira, non? Vai a ser unha base de masa quebrada. Un recheo de crema pasteleira e desa marmeladiña que imos facer con cereixas e un pouquiño de azúcar. Moi ben. Non vai a ser marmelada porque non vai a ter moito azúcar, 100 gramos por máis de medio kilo de cereixas. Vale. Entón, despois a comer vai estar crocante, a crema pasteleira caseira rica, as cereixas... Riquísima. Vais a derreter a xente do público, por tua culpa, Merche. Mi má, Sinxela e moi rica, moi Pois eso. sabedeira. Atende, xa verás, atende, mira. Hai alguén no público, isto que se escoita, hai alguén no público que queira probar as receitas de hoxe? Sí! É que se o verdade está un pouco non ides probar. Hai alguén no público que queira probar isto, se eu... Así me gusta. Así me... Ves, o público sabe. É soberano, o público é O soberano. público é soberano, exactamente. É soberano. Ni Levo máis, porque en canto fervas a teño a crema pasteleira Perfecto, lista. pois Xa está. quedas aquí, nós vamos con Xulio. Por favor, Loli. Hola, Loli. Hola, Xuli. Mira, eu estou aquí co meu recheo, xa casi está. Mira, botelle unha culleriña de maicena, perdón, para que me axudara a espesar. Entón, vou contar o que vamos a hacer. Mira, vamos a deixar aí pouco, vamos a botar un chisco máis de maicena, porque isto tan pronto ferve. O bo desta maicena que xa sabemos a cantidad que precisamos, porque xa nos colle espesor, tan pronto a botamos. Mira, teño aí unha masa crebada, vale? Que xa estirei a base, e agora que vamos a facer é deixar isto que se nos cociñe mentre te Que explico, rico. e xa vai para dentro. Xa vai para dentro, que eu teño que ir ao forno, que non teño trampa, No, eh? si tens moita plancha. Vamos, no, plancha no, que non teño Cañotas, é... teño moita plancha. O que non teño é trampa. Mira, Non mira. tes trampa? No. Arrímate Mira, para vete aí, pa aquí, arrímate vete. para aí con ele, a ver. Oh, maxia, perdón, non trampa, maxia. Maxia. Mira, teño aquí a base da masa crebada, vale? Que aplastámola ben para que nos faga un poquinho de base. Despois vámoslo cubrir como poidamos con esta, porque é moi... Por iso é crebada, porque é moi quebradiza. Entón, mira, vamos a meter o recheo para dentro. Epa, bueno, vai con todo, eh? Aí está, aquí unha lengua. Que boa, Porque que toda boa. esta salsiña, isto é la pinta maravilla. buenísima. Isto é maravilla. Mira que brillo Qué ten. rica. Ai, Loli. Que maravilla, eh? Qué Quen rica. tivera unha cerdeira na casa, verdad, para facelo, eh? Que bonitas tes, as cerdeiras. Tan Dá gusto, bonitas, Están eh? bonitas. Era como Dá un gusto. bosque, verdad? Era como Sí. estar nun... Pois eu estou moi contento ca cerdeira, porque este ano, por primeira vez, meu pai se plantara unha. Sí. Este foi o primeiro ano que dou. Ostras. Están boísimas, de verdade que Sí que están moi boas, eh? Sí, Notase claro. moito cando tes unha cerdeira que cando as compras, eh? A diferencia... claro. Hombre, A diferencia Mira, moita, nada, eh? non. vamos a Sí. poñer unha tapiña por riba, Sí.
Sí, que nos, ves, con moito cuidado porque é moi delicada. Sí, O que queremos simplemente que nos faga de sombreiro, que non rompa. que non Ai, que rompa. guapo. Se nos rompa, pues vámonos sacando. Mira, aquí sí que podemos facer un poquinho de presión para que se nos una na parte de atrás, pero non me importa, que se vexa cerdeira, Wow. que se vexa cerdeira, digo. A cereixa. Se vexa. A Só cerdeira para podía cerdeira, ser. que é un carniceiro de Silleda moi simpático, que tamén nos ven moitos días. Sí? Sí. Queres mandar un bico? Cerdeira, un bico cerdeira. Ah, que se chama cerdeira. Se apellida cerdeira. Oh, que bonito. Sí, sí. Qué bonito apellido, Pois é un apellido moi bonito, sí. Moi bonito. Mira, pues vamos a completar así. Facemos así como un pequeno puzzle, Moi ben, porque isto despois danos igual que nos rompa mientras nos aguante a base, sabes? sí. Entón, ahora vamos po forno. O forno está a 180 graus, perdón. Vamos a ter 15 minutos. Moi ben. Quedanos 15 minutos de programa? Esperemos que sí. Sí. Con a conta que metemos. Ábrelle aí, fai favor de abrirlle aí a Xulio Mato. O forno, Vamos alá. 15 minutos. Ven Vamos por aquí, allá. A ver o que Loli. sae, a ver o que Se sae. deixa ver na casa. Cruzado os dedos todos, eu polo menos. Ai, Loli, agora vouche ter que facer a pregunta do millón, Qual vai ser? A pregunta do millón é cal das dúas receitas levarías ti para sober? Se tes que escoller unha. Primeiro habrá que probar. Moi ben falado, Vale, moi muller, ben xa, falado. pero igual hai algunha que lleves máis. Bueno, mientras non se proban, nunca se pode decir. Ai, alguén me dirá algún día Tenemos que sí. que esperar. Bueno, eres unha muller prudente. Eso é así, non? Sí. Vale, pois vamos a pedir a Loli que vaya á zona de sufridores e sentarse, despois chamámoste, vale? Vale. Veña, un aplauso para Loli de Sober, Venga, que está Loli. con nós na Volta a Escoprata da Televisión de Galicia. Bueno, hoxe celebramos que é Benres, poñendo pois cereixas no prato. Sí, a cereixas a veces que están nestes meses, que está saindo, e hai que aproveitar, que despois queredela comer todo ano, así que aproveitade e comedela agora. Os máis afortunados tedelas na casa, porque aquí en Galicia danse bastante ben, e mesmo teñen certa importancia comercial as de Chantada, Val de Quiroga ou Beade. Lembrade que a tempada é breve, e se as apañades directamente da cerdeira, procurade escollelas no punto que vos guste. Polo visto, a cereixa, a diferenza de outras froitas, non madura fora da árbore. E se o voso son as festas, ide por Beade esta fin de semana. Ali celebran a festa feira da cereixa. E o domingo hai un divertido campeonato de lanzamento de carabuña. Pero, se sodes máis recollidos, o que podedes facer é probar estas receitas e ademais seguirnos, como sempre, en @voltascoprato. Subiremos estas receitas, Así que, por favor, dádenos amor. Vamos con Merche Rodal. Paca. Porque tú eres La pastelera del sabor. del sabor. Sí, que cuando quieres, ¿Cómo? lo haces con amor. Que Con tú amor. eres mi bizcocho, que tú eres mi pastel, que tú eres Porque non a estades vendo, pero Merchi, cando baila, vai cruzando os pés por detrás, verdad? Vai cruzando así os pés por detrás, como se estivera bailando en riba da orquesta. É así. Bueno. A ver, Merchi, que vas facer agora a maior? Masa quebrada, que foi nun momentiño, mentras estabas falando con Xulio, despois falando un pouco coa xente, xa fixen a masa. Manteiga, fariña, azúcar, nada máis, non lle botei nada máis, que Nada esta é a base. Podíamos botar ya un aromático, un pouco de améndoa. Oxe nada, porque así simplemente está boísima. Hoxe Merchi Rodal ben lanzada Como? polo amor de Loli. Das cereixas e de Loli. Oh, que rico. Como non temos tempo para levar a masa quebrada á neveira, vou a estirala directamente. O ideal sería que pasara media oriña pola neveira, Vale. Pimba! Pero teño un truco. Saco chesto. Ah, vale. Xa vas. Que vas facer? Estirar polo medio de 2 papeliños, ves? Así non se me pega, porque o problema de que ten que pasar pola neveira é que se é pegañenta a Que despois manteiga. pegas. Claro, ao estar a temperatura ambiente. Pero bueno, bo é que así tampouco che rompe. Ao estar entre dous papéis non é máis difícil que che rompa. Sí. Claro. Mira. Que era a directora que lleva de idea. Isto é Brío. para facer deporte, cuidado, Mira. Está a Merchi Cando ven Rodal. da neveira sí que hai que facer deporte, que Xa. hai que darlle aí, pero esta nada, Bueno, vai de verdad que un almorzo feito por Merchi Rodal... Tens que vir un día, tens que vir un día. Sí, teño que ir comer as túas tortas de almorzo, xa sei. Home, sei. Cangas está esperando por ti. Ves, ainda por riba en Cangas, Ali na Mira, praia. A almorzar e dalle. Unha semana, No, máis dunha semana. Unha semana, Cando suspendera? leva unha semana dicíndome espindiche inglés. Non che queda nada, non che queda nada, hasta que aprobes. Setembro. Mira, menos mal... Bueno, molde. Cóxeme por aí abaixo. No, menos mal que Merchi Rodal fixo unha crema. Ah, bueno, claro. Crema pasteleira. Vamos. Riquísima. A marmelada. Boísima. A masa quebrada. Non pode estar mellor. Que molde queres? Molde. Un mogo que temos por aí. A ver, este de aí abaixo. Ah, este.
E outro Co papel truquiño, tamén? Co papel. Porque co papel é moito máis doado... Mira, estou pensando, non vamos a estregar este papel, vamos a aproveitar un deses, vale? Este queda para outro día. Trae, guarda. Poñemos de base, porque despois é máis doado desmoldar, vale? Ole, mira, Merche, que dominio ten, É increíble. E agora... Cantos almorzos farás durante toda a obra? Para canta xente farás? Para A ver, moita. si tiver, Pero a ver, cando hai moita xente almorzando, ás veces 40, 45, 50... Fines de semana no que baixa todo o hotel 60... mira, cambia ya cara, Ponlle a cara... Zumo de laranxa, croissant á plancha... Ostras, Ovos fritos, ovo revolto... Sabes que para min o favorito, Tortilla francesa. unha das cousas favoritas de ir de vacacións é o almorzo. Bueno, teño que contarche que dende a última vez que falamos dos almorzos, Sí. sai a diario queixo con marmelo nos almorzos de Rodeira Mar. É que, por favor, que non houbera queixo Porque con antes marmelo non aí. había. Pero De verdad. agora, pues Por favor, Bueno, parece que sobra masa. Non, eso é para facer despois un bonito enreixado. Non sobra masa. E se sobrara faríamos unhas galletiñas que espectaculares, vale? Temos xa posto aquí a base. E agora Primeiro, crema pasteleira, Crema pasteleira. Que crema pasteleira? que tiña ese toquiño Buah, de mira, laranxa. mira. A masa crema pasteleira a mí encántame cando deixa a película esa por riba. Está boísimo. Eso encántame. Sí. Sabes que, por exemplo, hai moita xente que non lle gusta nada comer da tapa do yogur. Ah, bueno. Sabes? O yogur, a min encántame que está como máis callado, así un Sí, poquinho sí, máis sí, callado. sí, máis O que queda así concentrado. ao redor por riba. A min eso encántame. E hai xente que non lle gusta. Hai xente pató. Hai xente para tú. Bueno, crema pasteleira por baixo e agora por riba Esto. imos poñerlle, consígueme dali unha culler, A culler as dobrada. cereixas. Fervenza de cereixas, Galicia? Ai. Fervenza de cereixas. A fervenza... O forno xa, Vale, enreixar. enreixar. Vale. Por nada, volvo dentro un pouco. Cando Veña. teñas enreixado para enfornar, Vale. avísame. Vamos E con douche Xulio un Mato. O pouquiño. meu amigo é pasteleiro. É este o meu amigo pasteleiro. Aquí o tedes. Xulio Mato. Pasteleiro, pasteleiro. Que pasa, pasteleiro? Pasteleiro, pasteleiro. É pasteleiro. Que se vai, que se vai. Non se vai, Que se vai. non se vai, non se vai. Mira, aquí temos dúas salsiñas que vamos a facer. Acabáchelas, O qué? as cereixas. Están aquí, mira onde están. Pero, Mira onde están. Aquí teño simplemente auga, zume de limón e azucre. E vou deixar que se cociñen un poquinho as cereixas. Esta é a primeira das salsas que despois vamos a espesar un poquinho de... dixeches que me ibas a maicena. deixar algún, Pero que tes aí cereixas, basta Pero que as poner quero cereixas. frescas, non as quero... Non se pode ter todo o que se quere, cañota, xa debería saber a túa edad. Bueno, Pero bueno, mira, vamos a moi facer ben, unha salsiña de chocolate branco tamén, vale? Mira, nata, Ti recordas manteiga... que a semana pasada gañaches contra Merche? Sí. Hai cousas que non... Que non se olvida. Entón, supoño que hoxe quererás repetir vitória. Home, hoxe penso rematar. A reválida de Xulio Mato. Mira como se ríe. Ou volverá auga ao seu Espera, vou cauce. dicir se teño alguna posibilidad. Bueno, vai collendo o corpo. Ou volverá auga ao seu cauce cunha vitoria de Merche Rodal. Bueno, a mí dame igual. Veña, A mí dame receita. igual, receita. Nata, manteiga, calor, desfacer, chocolate, vainilla. Que máis che conto? Mira, vamos a botar aí un chorretón xa de vainilla. E mentre se nos vai quecendo eso, que vamos a facer para que se nos disuelva antes, ir rompendo o chocolate. Que me fixo gracia o de nata, manteiga, Claro, dixécheme, desfacer, receta, chocolate, vainilla. Receta, conta. Pues, todo, falamos indio, falamos todos. Eu fun bastante máis riquiño que a ti. Bueno. Dixenche, veña, receita, conta. Ahora Vale. conta outra vez. Vale, pues mira. Botamos un poquinho de nata, ¿vale? 250 de nata. Vamos a meter 50 gramos de manteiga. Mira, botamoslle a vainilla. Mira, que mimos me faz, eh? Home, que Pasada. sei que che gustan os E non mismos. te chama a atención na casa por poñerte Non. tan cariñoso comigo, Non, non? non. De normal. De normal. Bueno, mira, vais disolvendo xa a manteiga, e o que facemos é vou acelerar un pouco o proceso de rompedura do chocolate
para que se nos disuelva antes. E simplemente que se disuelva o chocolate, temos Eu- unha das salsas listas. O do chocolate branco con cerexa está ben, é unha boa idea, E vou mesturar dúas salsas, Ah, vales mesturar? Sí, sí, sí. En algún momento ou xa todo? No, xa, tan pronto estean. Mira, Vale, estas de feito xa vamos espesar, vamos a botar aí un Azúcar. toque de maicena. Ah, Esta maicena porque queremos que nos espesante. espese, Vale, vale? perdón. Entón, mira, simplemente Perdón, movemos así. maicena. Porque quero que aparezcan as cereixas, É importante que se vexan as cereixas porque... Isto nunca se fixo jamás, mesturar unha salsa de cereixas e unha salsa de chocolate Seguro. branco. Seguro. Aquí no programa non se Xa. fixo jamás. Xa. No mundo mundial tampouco, non? No mundo mundial non o sei, porque non estou en todos os lados. Bueno, ás 4, Corea do Sur. Madre mía, a ver se acabou o mundial, que eu xa estou aburrido. Pero si empezou antes. Pero estou aburrido del. Que a mí non me gusta o fútbol. Mano, xa o dixeches. Estrésame moito Mira, o fútbol. pero vamos a ver. Con Podes con dicir- todos os respetos, Con todo os que me respeto. gusta. Que pensa teu cuñado disto? Mira, o chocolate temos que ter cuidado que non se nos queime. Que decías de... Que pensa teu cuñado disto? Meu cuñado? De que non che gusta o fútbol? Máis para él. Bueno, Claro, máis fútbol para Visto él. así, A él visto gusta así. moito o fútbol. visto así, é Gusta raro. moito o fútbol. De feito, eu son socio do Depor porque ele é o presidente. Eres socio de... Son socio do Depor non. Da Peña. Da Peña, do Ah, Depor. vale. Da cual, el non é Cotec. Vale. O Escotec. Cecoteca é unha marca. Escotec. No, dicen Ecotec. Vamos Como é? con Mercio Como se chama? Rodal, Escotec. Escotec. Vamos con Mercio Rodal. Non mal, eu. A teoría do enreixado. Oxe, no voltas co prato con Mercio Rodal. Merchi, como funciona a teoría do Estírase a enreixado? masa normal e córtase en tiras. Pos todas as tiras dunha banda. 1, 2, 3, 4, por exemplo. Ajá. E agora teño que levantar unha así, unha no. Por exemplo, levanto esta, ata a metade, e levanto esta outra. Vale, unha así, unha non. Poño unha tira, E bueno, baixo, Pero... non pasa nada, non pasa aí nada. vai o Isto é enreixado. como, non pasa nada porque isto é como a plastilina dos nenos, sabes? Pois outro, xa está. Ahora, as que non levantei, levanto. Levanto Ah. entón esta e levanto esta. E poño outra tira. Bueno, pois isto casi fai falta un máster, No, a ver, cañotas, un máster para isto. Ese, non podes poñelas todas do mesmo lado, o que pasa que así queda máis bonitiña, sabes? Non, Enlazar. quedan bonitas, E agora, esta que vai por baixo, agora vai por riba. Moi ben, moi Toma ben. máis, esta de aquí, esta de aquí. Hai que pintar e ir ao forno. Vou a pintar con un poquinho de ovo e É vou moi ao como forno. das pelis, é como a de Brancaneves, sabes? É moi como das pelis, Moi así, moi americano, Sí, verdad? sí. Vale. chulo. Para ir Ao forno. rompemos, facémoslle un bordiño bonito, mira. Así. Ah, metes o dedo, Intento metes o meter- dedo, sí, vale, vas facendo como co dediño, non? Sí, así. Vale. Se tiveramos máis tempo quedaría máis bonito. Sí, home, xa. Non hai, vamos a ir así. Esa Sí. está pintando con ovo. Non temos tempo, hai que facer que dure máis isto, Vale, 35 minutos. 35. Pásame o tempo voando, estando No, a ver, contigo, eu- cañotas, pásame o tempo voando. Eu podo falar co señora Televisión de Galicia Sí? e pedirlle máis tempo. Podemos É probar. máis, podo ameazalos da túa parte. Ameazas nunca, cañotas. Dixo Merchi Rodal No, que no, nos dades 5 esa- minutos máis. No, amigo, no. Veña, vamos ao Forno. forno, anda. Vamos a imaginar que lle poñemos un poquinho de azúcar por riba. Que se nos pasa así pola cabeza, veña. Vai a estar 40 minutos a 180 graus. 40. 40. Non te Moita parece máis. ben? Moita máis, Confío en ti. Confía en min, confía na maxia televisiva do Voltas co Prato, nos marchamos con Loli de Sober. Vamos para, veña. A ver, ó. Aquí quero que quede clara unha cousa, Quero que quede claro que estou moi decepcionado porque a xente non berrou abondo que quería probar as receitas. Pois entonces, E entón, que facemos? se non berran, non des damos. Falou Lolia, falou ben. Falou Lolia, falou ben. Claro. Dille á xente, ou me aplaudides, dillo aí, ou non hai, dillo aí. Digo, Dillo. ou me aplaudides, Aí está. ou non hai defeito. Que quede claro. Que dixo Loli. Deixa ver. Para, ese é o forno de Para, que ese é o forno de Xulio, Temos que ir con Xulio Mato. Ah, Vamos. Veña. Loli de Sober, outro aplauso para ela que ben non merece. Veña, vamos con Xulio para. estamos con Xulio. A ver que é o que fixo don Xulio Mato, A
A ver. Como lle faltaban 3 minutos ao forno, que esa ovella valou moi cedo, o que vamos a hacer primeiro é mesturar as salsas. Mira, O temos sea, aí a culpa non foi... chocolate branco e cereixas. Mira que vámonos a mesturar un toquiño así, só para que se vexan un poquiño as dúas, eh? Mira que chuladita. Unha pregunta, Xulio. Xulio! Que fixen? Ahora non, ahora deixo onde fixen? estaba. Que Andas fixen? movendo cando está enseñando as cousas. Remexín, apartei, colle un plato, trapa aquí, que Bueno, teño pois que di, emplatar. vou mover. Ah, perdón. E moves. Perdón, iba a mover. Mira unha Vamos a ver a cousa. torta. Mira unha cousa, se te pasas botando moito chocolate branco... Claro, igual te non pasas un pouco de dulzor. Claro, tens que Pero ter... bueno, podemos ir botar un pouco máis, que chocolate branco sempre. Espera, que non se ve. Para. Sí, sí, se ve. Non, non se ve. A ver, a ver. No, sí, mira. Bueno, non se ve moito. Aí está. Pues, Levanto aí. Aí. Mira, mira, mira. Ve. Mira. Que agochada, eh? Veña, Que vamos a abrir... agochada. Vamos a abrir o forno. O forno, abre Bueno, o forno. Loli. faltaríanlle igual un par de minutiños, pero vamos a ver o que sae daqui. Non temos máis tempo, é o que hai. Isto é o que ten a cociña en tempo real. Aí está. Bueno. Non sei se se ve, se se ve. Bueno. Mira, está baixando. sí. Está baixando. Sí, estaba, Todo por verdad. seu Sí, sitio. está subido. Vai estar moi quente. Vale, que non hai imaxe hoxe. Entón, Mira, que e non te imaxe. queimes. Voulle dar un pouco por Que aquí. imaxe, A ver se damos desmoldado. Ahora, se deixamos que arde frío un pouquiño, xa nos endurece toda esta masa, pero... Merchi non está agobiada porque Merchi sí que ten a súa maxia feita xa. Home, claro, Xa fixe a súa maxia. isto está... a ver Queres se nos música de tensión, aguanta. Xulio? No, Sí. Ahora xa no. Ahora Pois xa xa... temos. Entón, agora, con moito tino de non nos queimar, vamos a intentar sacar un Ten tino, trociño. non te queimes. Un trociño. E así sacas yo para que tamén lle refríe Claro, un para que che pouco. refríe un pouquiño. Home, que non mete la mão. Pero Non que meto a man, manía pero de teño meter la que- mão aí, teño que movelo. De verdad, Vamos a ver se non liamos ahora. Aí vai, isto está recheo de cereixa, riquísimo. Vamos alá, vamos. Aí non está. Moi ben. Ai, escachou un pouco. Bueno, Está moi vale. quente. Está moi quente. Se deixamos que arrefríe un pouquiño, colle un pouquiño de estrutura, Pero bueno, nin tan mal, mira, vou xirar para que se vexa este. A ver, Mira saca que isto de aquí para que se vexa chuladita, ben. Que isto vamos a facer aquí un pouquiño de Ole, albañilería. ole, mira Ahora que vamos a chulo. botar a salsiña. Pois, señoras e señores, vamos a dar alrededor. un super aplauso. Vamos comer churro Loli, engañando. Era simplemente por... Imos a buscar sí, a abre o forno, por tartiña. favor, Loli. Abre o forno. Como non? Collemos por aí. Loli, arríbate para aquí, deixa. Aí está. Sí. 40 minutos despois, pasaron 40 minutos. Imagine, aí está, pasaron 40 minutos e apareceu esta maravillosa torta de Merchi Rodal, E Torta aconfidadiño. con crema pasteleira de masa cremada e cereixas. Un doce que sempre loce, como pon aí. Así. Guau, é que é moi de peli, É moi así de Que é moi de Brancaneves, en serio. Que é moi de Brancaneves, Brancaneves comía unha mazá. bueno, deixaban así É unha moi torta. alemana tamén. Alemania sabe facer moi así. Tamén. Vamos Veña, Merchi, cortando. que hai que Arreando, dar paso veña. ao telexornal. Perdón. Pobre Pablo, vendo isto, repasando o seu guión. Deche estas noticias, Pablo. Aí. É o que hai. así. Vamos dar tamén un aplauso a Merchi Rodal, fixademos que torta, fixo. Ven por aquí, Loli, vamos probar. Veña. Vamos lá. Loli máis eu, vamos probar, Bueno, vai probar ela. Eu, a mí Perdón, non me... tira detrás. Fran. Estou Aí, quieto. Aí está. Mientras tanto, chamade 881-365536, que queremos repartir cartiños, vale? Loli, ti, que tes moitas cerdeiras na casa, en sober, tes que ser unha experta nisto, Igual está quente, Loli. Sí, vou mirar. Si, ten tino, se non vai empezando polo de Merche, Vamos alá. Que irás ti. Vamos a repartir cartos. Hola, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Andrea, non? Sí, De onde? de Arín, Santiago de Compostela. Oh, boa zona, Arín, Santiago ben, Compostela. sí, Pois señor. veña, voulle pedir aos compañeros que levanten a pregunta. Imos ca pregunta do día de hoxe. Como se lle chama a árbore da cereixa? A, cerdeira, B, pereira ou C, alcoholitro? Cerdeira. Moi ben. 50 eurillos que van para Arín, para Santiago de Compostela para Andrea.
Andrea, un bico moi grande, parabéns. Xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben, grazas. Veña, un bico, chao, chao. 50 euriños que van para Abrazos. A golpe de vernos. Loli de... 50 abrazos. Sí, Loli de Sober está probando, a golpe de Benres, a golpe de que ás 4 da mañá xoga Corea do Sur. Es capaz de levantarte esa hora. Home logo. Home Poñelo logo. Pues para poños Vamos alá. Para traballar no madruga. Loli, quen gaña a voltas co prato o día de hoxe? Merche. Merchi Rodal, a imparable. Unha vez poderás ganar, pero dúas non. Señoras, señores, marchamos. Queden coa actualidade co telexornal, luns, máis receitas, no voltas co prato. Chao. Mua. Que tú eres mi bizcocho, que tú eres mi pastel, que tú eres mi pudín, que tú eres mi manjar,